Unha semana como mínimo é necesaria para coñecer os recursos e atractivos de Poio. Este é o eixo da nova campaña lanzada dende a Concellería de Turismo. O obxectivo é potenciar o municipio como destino e prolongar as estancias dos visitantes. Polo menos 7 días en Poio son necesarios para que as persoas que nos visitan poidan coñecer todos os nosos recursos naturais, paisaxísticos, culturais, a nosa gastronomía, as nosas tradicións, e que poidan disfrutar dunha estancia donde todos os atractivos de Poio os poidan coñecer. 7 días en Poio é o resultado do traballo realizado cos profesionais do sector no marco das xornadas Descubre Poio. A proposta foi deseñada polo blogger veciño do municipio Alberto Rivas, que está detrás de Alviento. A idea máis ou menos é eso, inspirar un pouco as persoas que entren nestes artigos e en cada un deles, toda a información que poden ver aquí e, o dedicarlle un día a cada unha ou, habrá xente para toda, hai xente que a mellor só quere ver patrimonio, outra que quere facer rutas de senderismo, natureza ou cousas con nenos, hai un pouco de todo. As praias, as rutas de sendeirismo, os espazos naturais, os miradoiros, o patrimonio artístico, a gastronomía e a variante espiritual son os protagonistas destes artigos. Unha información que se complementa con 3 vídeos dedicados á promoción do patrimonio histórico, os espazos naturais e o gran capital humano de Poio. Os vídeos tamén son vídeos sobre 1 minuto máis ou menos e están ideados para inspirar un pouco cada un deles con temáticas diferentes. Os vídeos de promoción turística normalmente son cortos, son de 20 segundos, 30 segundos, estes duran 1 minuto e pico, pero para máis que nada, tiñamos imágenes e había que aproveitarlas, evidentemente. Todo o material xa está disponible nas webs de Turismo de Poio e Alviento. Ademais, comezarase unha campaña de difusión nas redes sociais.